Aínda activo despois de 4 días ardendo, o incendio no Aguadi xa se dá por controlado. Esta mañá os esforzos do persoal de emerxencias que aínda traballa na zona centrábase na retirada do material que aínda permanecía no barco, como é o caso de parte do aparello. Os bombeiros realizaron tamén as primeiras incursións no interior do arrastreiro para colaborar nas labores de baleirado dos máis de 30.000 litros de auga acumulada no barco, a maior parte dela contaminada por aceites e hidrocarburos. O obxectivo é evitar que esta acabe no mar, por iso se instalaron tamén as barreiras anticontaminación. Ata a zona desprazouse esta mañá a conselleira do mar, Marta Villaverde, para coñecer de preto, como xa fixera na tarde de onte o presidente de Portos, José Antonio Álvarez, a evolución dos traballos no Aguadi. Alí destacou os esforzos realizados polo persoal que participou no operativo de emerxencia. Segundo me comentan a día de hoxe, os esforzos están centrados en adrizar o que é o buque, eliminar o risco de afundimento e tamén se colocaron unhas barreiras anticontaminación para minimizar o risco de contaminación. Polo que puiden ver tamén, a parte comercial do peirao sigue nun funcionamento normal e a actividade pesqueira tamén está máis ou menos realizándose como un día de corrente, un día normal. Tamén, agradecer ao resto de efectivos que participaron neste operativo. Esperamos que canto antes, xa que non se produjeron non hai daños personais, intentar que canto antes se solvente esta incidencia se solucione e podamos recuperar a actividade normal nesta vila. A titular de Mar aludiu tamén ao futuro do barco. Segundo ela, polo de agora non se pode determinar o que pasará con el, asegurando que é importante mantelo a flote e evitar tamén calquera posible episodio contaminante ao mar. Eso ainda non están acabados os traballos, hai que valorar distintos factores, cando se acabe de extinguir o que quede ahora mismo que está todavía atendéndose, aí se valorará e se mirará cal é a opción máis conveniente.